Eu digo que como Asturias non vos hai nel mundo nada. Si me asomo na miña porta, collo recimos da parra. Que queres un figo maduro? Tá a figueira abarrotada. E si queres comer papas de boa farina torrada, que se mollan con bon lleite e que se enfrían na cazolada. Estes versos de Benjamín López González, escritor asturiano de Boal que morreu en 1964, permítennos ver como é o galego de Asturias. O primeiro que sorprende é lleite. Lembremos que en astur leonés o L inicial latino dá elle. Lluna, lleche. Ben, pois isto xa se dá no galego do Baixo Navia, onde oímos dicir lleite, llúa, llebre ou llareira. E a mesma palatalización tamén se dá no L dobre latino. No galego común dicimos martelo, ponticela. No asturiano dice martiellu, ponticiella. Ben, pois nas falas galegas de Asturias dice martello, ponticella. Como se ve, as fronteiras entre as linguas nunca son bruscas, senón graduais, fenómeno a fenómeno. E así como este trazo asturiano está metido en falas galegas, así trazos galegos como os ditongos de teito, cantou, cobertoira ou a fricada de chover, chave, chegar, entran no asturiano, aínda que non estean no estándar da Academia de la Lingua Asturiana. Outra característica das falas galegas do Principado é o uso do artigo el mundo. O galego de Asturias conserva o sistema el, a, os, as. El neno, a nena, os nenos, as nenas. Curioso é que conserve un el neutro e un el feminino, neste caso cando a palabra que acompaña comeza por vogal, el erva. O emprego de el, xunto con outros fenómenos, delimita dentro do galego a área asturnegueiresa, que comprende 16 concellos asturianos e o lucense de Negueira de Muñiz. Ben falado. Froito que se dá nas pereiras. Pera. Cómense no San Xoán feitas na grella. Sardiñas. Que cosas. Tense dito que para un peregrino é moi difícil decir onde cambian as linguas. Naturalmente, o que oie falar hoxe aquí é moi distinto do que oiu falar hai 15 días moitos quilómetros atrás, pero nunca ten a sensación de estar pisando unha fronteira lingüística. Isto pasa nos países eslavos, nos xermánicos, nos bálticos, nos latinos, en todas partes. Da mesma maneira que algún trazo asturiano penetra no galego oriental, cando nos oímos falar a xente de Taramundi, da Veiga ou dos Oscos, sentimos que iso aínda é galego. Galego de Asturias, claro, pero esa é unha sensación que non temos cando imos de Navia para alá. Isto non prexulga ningunha fronteira, porque o futuro do galego de Asturias decídeno exclusivamente os que o falan. Pero, se galegos e asturiáns primos irmáns, non hai mal en que nós, os de Navia para cá, os sintamos como irmáns. Abur.